Na Radio Galega, a tarde. Eu quero ser un carballo, non quero ser eucalipto australiano. Eu quero ser fillo do país, non quero ser trigo español. Eu quero ser licor café, non quero ser whisky escocés. Eu quero ser unha filloa, non quero ser unha creme. Oa, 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 quero ser unha filloa. Son as 6:21, estamos xa no espazo de gastronomía. Hoxe ademais un espazo de gastronomía ben feito, porque aquí hai viandas. Non como fago eu. Quen estea vendo no streaming, Fumoso caro, claro, caro. quen nos Que manía. Digo caro sempre porque igual, Manuel, sempre igual. Manuel, no, por o lei, non, que está ben de prezo. O caro é Manuel, que é moi difícil de traer sempre. Digo Como que quen nos estea vendo no streaming verá un estudio cheo de xente. Aquí un home cortando pan como para un exército. Sí. É unha guapa muller acompañada de dúas botelliñas preciosas, unha de aceite e outra de vinagre. Esta muller é María Estévez, que é a directora de Olei, aceite de oliva galego. Moi boas, que María. tal, Cris? Boa tarde. Benvida de novo a tarde. Moitísimas grazas. É un placer. Isto case sempre converteuse como nun costume, non? Sí, no Nadal cita... temos o almendro e no Brao na Radio Galega temos o Olei. Pois sí, é algo así. É algo así. Porque nós temos a teoría, e creo que os ointes van coincidir connosco, en que aceite aquí consumimos sempre, non? Durante todo o ano. Pero si de cara ao bo tempo é cando gozas máis do aceite en cru. Sí. Tomas eses pratos que che permiten... Home, aquí tamén lle botamos o pulpo, a carne ao caldeiro, non? Pero eses outros pratos fríos os que lles botas un chorriño de aceite e que o gozas especialmente. Sí, a ver, sobre todo na parte de ensaladas, de peixe, tamén pola combinación agora co vinagre, entón é un pouco cando máis se emprega. A gracia tamén de Olei un pouco, bueno, o formato e a combinación tamén con eses platos de inverno. Se vou cocido aí a cara de Javi, claro. A recende. Tú aplaudino coas orellas. Eu coñecín a Xavi nun cocido, Ah, sí, precisamente, a verdade que é moi raro, Este que fala é Manuel López, trouxonos o pan de Lugo. Sí, señor. Como se chama a panadería? Nos somos o grupo Iñapán, pero bueno, a nosa panadería é Chousa, facemos dende o ano 1959. Acércate ao micro, sí, Manuel. Claro. Dende o ano 1959 facemos recetas partidas de masa nai, como se facía antigamente, seleccionando vos trigos, e facendo un proceso totalmente artesano. E hoxe trouxemos algo que acompaña moi ben, e que además Javier conoce moi ben. Mirade, o primeiro día que empezamos a regalar este ano aceite Olei, preguntamos no Facebook, que tivo moitísimas respostas. A pregunta era simple: a que lle botaríades un chorriño de aceite? Había, como podedes imaginar, de todo, pero había unha resposta que era o máximo, a maioría aplastante. O pan. É que tomar, por exemplo, según expertas pola mañá, tomar un chorriño con un pan, torradiño ou non, dá igual, incluso que sexa do día de onte, como un aceite. Eso que nos dices, é un vicio, sí. O doutor Viso que di que o pan millor o día de onte. A ver, Javimos, que ti levas xa varias semanas na radio, entón claro, sabes que hai que falar yo micro, non? Javimos, que o faga eu está ben, pero... Son o becario, tratádeme ben. A min, precisamente, o doutor Viso que me dicía sí, pan non podes abusar moito, pero é algo que encanta, non podes deixalo así como así. Pola mañá, cando millor vas a levar, e se é do día anterior, millor que millor. Se ves que está un pouco seco, que mellor que mollalo nun bo aceite. No, mollalo en Olei, dixo, non dixo nun bo aceite, non recordo. Mollalo en Olei. Echa memoria. Non recordo a cantidade. Canto recomendades dende Olei? A chorro, aquí vai a chorro. Además, no noso caso o pan podese pesar, pero o aceite non. Claro, non, a chorro. No, e a botella de Olei non ten dosificador, aquí botas libremente. Bueno, María, hoxe imos comprobar aquí in situ os matices de Olei, non? Porque levamos días dicindo que Olei ten un sabor característico
que lle dan esas olivas final limitadas, que son esas zonas de Valdeorras e Quiroga, onde están esas oliveiras. Que mellor forma de saber as características que probando, non? Probando, claro. Sempre falamos un pouco da historia, do tema da recuperación, da tradición, da nosa aceituna, da brava e da mansa. Bueno, ata agora nunca catáramos o lei e penso que pode ser un bon momento para darlle esa nota, a ver que vos parece, a ver cantos de vos xa fixerades unha cata de aceite. Eu nunca na vida. Javi seguro, non? É algunha fixen, pero non tantas, o que pasa é que estou engordo porque reteño líquidos. No. Ademais, Javi leva 2 meses no xinasio e perdeu 2 meses. Sí, xa ben preparado para a cata. O sea, como a min. Levo 2 meses localizando varios xinasios, ahora só me falta entrar. Por lo demais, os xinasios están moi ben localizados e están ben. Non pagues a Está María botando un chorriño de aceite en cada un duns recipientes que nos trouxo. Se non queredes segregar saliva, non conectede o streaming. Xa veredelo nun vídeo que colgaremos en YouTube, a cor tan característica que ten este aceite un pouco verdosa, non? Sí, no tema dos aceites non influe tanto o color, non é un tema de calidade como nos viños, o que si sirve para describir. O lei destaca, bueno, ese tono un pouco verdoso, herbáceo e un amarillo intenso. Tamén vai pouco a pouco gañando os tonos dorados a medida que vai pasando o tempo, que o que imos catar agora é da recollida de decembro, e que a partir de marzo xa está embotellado e xa está listo para a parte de comercialización, e pouco a pouco se vai asentando tamén. E como debemos catalo, María? Imos catalo en 2 fases. Primeiro imos pasalo o nariz e logo pasamos a boca. Entón no nariz o que podedes... A ver, pasa de o nariz. O que podedes apreciar primeiro son eses matices a erva recén cortada. Sí. Vale, como ir no coche coa ventanilla bajada ou estar na casa cortando erva. Esos son os primeiros matices. É moito máis herbáceo que floral. É o que destaca. E aquí xa se notan un pouco eses matices da brava, da nosa aceituna. É intenso, que dá no nariz, que dá un pouco ese recordo. Esa é a idea. Recorda tamén un pouco, non sei se o notades, a tomate, o que se chama técnicamente tomatera madura. Sí, hai xente que di que o lei... Sí, ule como a tomate. Dende o primeiro momento. Sí, cheira a pan tumaca, en realidad. E de feito é un pequeno truco, vale? Bueno, pues... por eso sempre digo que o lei non é caro, porque aforras o tomate. No pan tumaca. Nunca forredes o pan, por no, favor. O pan no. O pan nunca forredes, esa parte básica. Aforramos o tomate. Notades? Sí, sí. Que se parece, Javi? Eu estou a punto de me ver xa directamente da botella, se non me lo importa, non importa, non? E unha pequena nota que tamén distingue o aceite galego é que ten un dulzor que é unha nota de plátano que é moi característico, solo está no aceite canario, que tamén existe, e no aceite galego. É así unha pequena gracia. Porque da acidez vai moi controlada, moi equilibrada, verdad? A ver, o tema da acidez no aceite en realidade é un término de calidade. Un virxe extra está a partir do 0,4 para baixo, o que se chaman os grandes pagos, os grandes aceites están por debaixo do 0,2, 0,1, e o lei está en 0,08. É un virxe extra, moi virxe extra. Eso ímoslo notar agora na entrada, cando pasemos a boca, ides notar que na boca ten unha entrada suave e logo chega brava. A ver que tal. Era o que tiña que escoitar para beber. Agora o seguinte paso, entón, vamos a boca. Veña, directamente. un groliño. A ver, estamos bebendo un groliño, Pensade que é aceite en cru, Onde estaba ese pan? Onde estaba ese pan? O que notades na boca, esa entrada suave, por lo que dicía Javi, por esa... pero deixa moitísimo sabor. Sí. É un picor. É o que se chama o retrogusto intenso, que é o característico da autóctona galega. Ese final, ese recordo, esa intensidade. Tamén por ser un aceite moi traballado, ten esa estabilidade, esa permanencia dese sabor, tanto no nariz a nivel olfativo como na boca, que dá ese recordo, esa estabilidade, incluso o traballalo con calor tamén. Mirade como somos os galegos, que temos retranca hasta no aceite. Sí, que vai deixando... Pero bueno, é moi intenso. É moi intenso. Moi intenso, moi ben. O seguinte paso é do pan.
Eu penso que sí. Estabas todos así. Eu estaba desexando ese momento. E vai ese pan o Coas que? orellas así. Mira, xa tes o tupper aí, ti. Sí. Alba ben moi Queres apoiar preparada. aí, Cris? Quen máis quere pan? Quen A ver, non o Javi, quere? un esforciño, un cachiño. É que como Javi non está- solta a botella, non sei se como vos dades está a dieta, conta. como está a dieta, Claro, Javi estou Mos non quere pecando, tomar o estou- pan. estou me e todo. sentindo mal. Toma, Laura. Bueno, entón agora que facemos? A ver, Mollamos o pan? a ver, a que Só estou mollalo. aquí. Se queredes no vasiño para non mancharvos tanto. A ver que tal. Bueno, eu cando deixe de gravar, senón vai ser unha chapuza, xa me contaredes. Mira, Alba bótalle o aceite directamente a Mira, torrada, mira que claro. lista. Home, claro. Que profesional, Como ten unha que experta ser. catadora xa. Como ten que ser. Teño aquí o tupper xa para non manchar nada. Este vídeo pro médico de Javi Mos, o que lle puxo a dieta. Pero era no almorzo, É todo non, Javi? mentira, todo o mundo se sabe que non é pan, isto é un... No, ademais é o pan non engorda. No, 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 Javi. engordo eu. Engordas ti, o pan de feito merma. Cada vez que lle pegas un bocado, vai Feito mermando. este xa está Que mermando tal? demais. Mira. De todas formas, Alba ten moi claro. vos explicar unha cousa, e é que a xente ten claramente unha tendencia a pensar que o que engorda do pan é a miga. E é mentira. Todo o mundo E sabe non que é, é mentira. non é así. O que é máis forte de proteína, de hidrato, é a corteza, porque realmente o que fai é secar, non? Entón, esta xente que tira a parte A da miga. miga pensando que vai, no, está facendo o contrario. Pois ten moi Debería bueno de con tomar, Manuel. Ah, Só amiga, vaya, porque é vaya. a masa máis hidratada. sí, claro, a auga, o sea, que estás tomando nesta parte auga. Este pan é un pan moi hidratado, de feito na parte de Cataluña, ademais nos lo compran como pan de cristal, para facer, como decía María, o pan con tomaca. E bueno, a característica principal é a hidratación, a cantidad de auga que leva, ¿no? Neste caso traballamos con un 85% de auga na masa. Son unhas masas moi difíciles de traballar, porque evidentemente son moi pegajosas. Vale, entón explica pódense de con- audiencia, Manuel, por que engorda a auga? Esto normalmente Teño que auga, picalo, porque senón me vende sempre todo, normalmente aparte sempre zampo todo. auga non engorda, o que engorda é o xamón que pos encima da auga. Bueno, Xa falamos do xamón esta noutro cata momento. hai un minuto que deixou de ser profesional. Sí, non, estou vendo porque que agora aquí xa non nadie é cata. fala. favor, Aquí é moi profesional. mollar pan en aceite e comer. Que tal? Está bo, non? Non Está non boísimo. falades nada. Cantas botellas trouxeche? Hai moita xente Bueno, traballando penso aquí que hai un mirando. concurso por aí, non sei se queres Dis participar que hai un concurso. Non sei se haberá botellas para tanta Bueno, e xente. tamén hai tendas por aí. Tamén hai tendas onde se non Contanos. gañas o concurso. En que tendas vamos ir comprar? Bueno, como sempre o que sabemos é que o lei un produto dirixido sobre todo ao sector gourmet, está en ese tipo de tendas, tenda especializada, tenda un pouco de tamén de produto galego, produto cuidado, e aí nos mellores restaurantes. Porque, bueno, perdón pola boca chea, non? No, tranquilo. Nos levamos varios Non días pasa nada, dicindo. Nos levamos varios días dicindo, este aceite non é para fritir as patacas. Con Nin isto non as croquetas. non queremos dicir que non valga, por valer Claro, vale, non? Claro. Pero frite moi ben os ovos, Non, Os queremos cocidos dicir tamén. é que unha cousa Isto é como quen selecta. fai un calimocho con un Vega Sicilia, igual, Claro. pois, será Bueno, a quen lle mellor, guste, seguro, non? Pero o que queremos dicir con isto é que é unha cousa selecta que reservas para saborear así en cru, non? Porque cando mellor o que sempre dicimos é que algo bo, que tamén bueno, non é un produto de un consumo masivo para cociñar, pero tamén é certo que na cociña o que cociñas con o lei sabe a gloria. Sí. O cocal, intensifica ese sabor, sí, non? sí. Porque o pan Nótase é bo, co pan. pero con o lei, Manuel, moito tamén gaña. O pan con o lei queda mellor. Por eso ao final nos xuntamos hoxe. Porque ao final o millor é sumar 1 máis 1, 3. Claro, sí. Bueno, estamos regalando, aparte do aceite e o lei, o vinagre de viño albariño, que este é tamén outro produto que xurdiu despois, pero que xa leva agora uns aniños con vosco. Sí, levará un par de anos xa o vinagre. Empezamos polo albariño, bueno, os seguintes xa están para sair o Mencía, Treixadura Que me e dis? Godello. Anda. Sí. Son moi diferentes entre eles. Bueno, o comezo costou un pouco tamén todo o tema de introducir un aceite galego, un pouco na gastronomía e aprender das diferentes variedades. Por unha parte temos a brava e despois é como nos viños, para gustos as cores. E así pouco a pouco conseguimos o mesmo co vinagre. E así que a seguinte fase será lanzar eso e ir tamén
aprendendo un pouco da parte de cata, o sea que o ano que ven faremos a cata do vinagre que xa é máis dura. Claro, con varios vinagres, non? máis treixadura. Claro, porque aí terás vinagre, dixeches de godello, é dicir, hai tinto tamén, vinagre escuro tamén, sí. Ese día non collemos o coche. Bueno. Vaya a ver aquí. Falábamos de que véndese en moitos locais en Galicia, pero tamén de cara ao exterior o lei está tendo moito éxito, non? Contanos así un pouquiño. Mais ou menos o peche do ano pasado foi 60-40, 40% internacional, non é tanto por país, sino ni sequera por cidade, casi máis punto de venta, en sitios especializados ou onde demandan produtos de calidade e onde tamén hai certa cultura gastronómica polo tema dos aceites e tamén por experimentar, por xogar, por probar produtos novos e aí o lei entra a cañón tamén. Claro, e de que países falamos, María? Suiza, Rusia, por aí en Londres e despois para outro lado, como digo eu, sobre todo Estados Unidos. E o vinagre tamén, porque isto do albariño igual tamén chama, menos. ¿no? O vinagre gustalles moito en Xapón, por exemplo. Aí está funcionando moi ben, sí. Gustalles moito, pero quizá máis co albariño o que máis lle gusta é o treixadura, que é un pouquiño máis suave. Sí, mezclano moito con froita e tamén con xeado. O vinagre? O vinagre. Con froita xa os coitara. Sí. Aquí, conteixo eu. É verdade. Sí, foi nunha conversa contigo que era con pexegos, non? Con Borja. Sí, con Borja, na curtidoría. Foi cando presentamos e unha das combinacións foi eran pexegos co vinagre. Extraordinario, riquísimo aquelo, sí. É moi sorprendente. Foi unha lástima, Alba, que tomaras a túa merenda, que eran pexegos, que puideches probarlos con chorriño de vinagre. Non sei se me iba a gustar a min, pero... Seguro que te sorprendía. Seica intensifica moito o sabor da froita, non? Sí. Antes falábamos da botella, de que isto é un clásico, non? De que ainda que remates a botella do lei, a botella non a tiras, porque esta botella tan especial que parece se non coñeces o lei e ves a botella solta pensarías que leva un perfume, quizáis, non? Sí, eu recordo na primeira feira de Silleda que coincidimos, a primeira vez que presentamos o lei a xente pensaba que era orujo. Estaban comendo, non é licor, é aceite, sí. Pero ten moitos usos, sí, o tema do florero, o tema de portavelas, dá moito xogo. Eu recordo un packaging que era transparente total, que parecía moitísimo nese momento, non sei como será agora, a colonia de Chanel número 5. Non queremos citar ningún tipo de marca. Non solo lei. É unha primeira vez que eu vi nun escaparate, mira que colonia máis chula. Cando vexo lei e tal, pois non, parece que non. Sí, ten ese pequeno recordo. Pero tamén tiñades, non sei se sigue descendo unha versión de Sargadelos. A de Sargadelos, sí, a edición exclusiva de Sargadelos. Que é unha chulada. Sí, fixome gracia na última, nunha visita que fixemos a Santander, chamaron a botella de Sargadelos un deseño vintage. Vintage Sargadelos. O típico deseño vintage Sargadelos. No, é unha peza moi chula, e aí xogamos ca baza da artesanía e do deseño de Sargadelos, sobre todo, claro. Ese azul cobalto, que é das poucas pezas onde nos permitimos salir do amarillo tan característico de Olei, na peza de Sargadelos. Claro, sí. O amarelo non o confundades, logo cando vai a desmercar, o amarelo é aceite, o verde é o vinagre. Porque as botelliñas son prácticamente iguais. Sí, é a mesma. Compras os dous e xa non ten. Xa está, claro. Dos grolos e o que digas, madre mía, ese vinagre. Bueno, pois, María, a verdade é que foi un placer unha vez máis coincidir contigo, con Manuel tamén, estar repartindo o aceite Olei, porque é unha maneira tamén de que os galegos saiban cal é o sabor, non, das olivas galegas, deste aceite noso, e a ver se a través do voso traballo pois empeza a ser máis habitual a plantación de oliveiras en Galicia, non? E que seguro, e que recuperemos que sí. Esperemos ese arte. Que sí, que sexan autóctona, que sea da nosa e que o resultado sexa aceite de calidade, que é a nosa aposta tamén. Cando hai que valorar que levan moitos anos nesto, son os primeiros que eu recoñezo casi na memoria.
porque son moi novo, pero o que me gusta sobre todo destes dous que están estes dous implicados, que hai unha sinerxia entre dúas empresas claro, que son que aproveitan punteiras. o pan e o aceite, pois veña. Son as dúas fantásticas. Faltanos o viño, pero xa o traeremos un día. Quedou unha casa, quedou unha casa. Traémolo no corazón. Bueno, pois, Manuel, foi un placer coñecerte. Un placer Outro día tes que vir, para falar máis polo miúdo do voso pan. María Estevez de Aceite Olei, moitísimas grazas. Moitísimas grazas, Cris.